7:58 minutos, hoxe xoves, e como cada xoves chega o momento da mellor sección da televisión mundial, que non é outra cos trucos de cociña deste home que están a ver na pantalla, estrela da televisión, o meu querido José Luis, do restaurante Cabanas de Lalín. Os meus brazos, José Luis. Unha aperta. Unha aperta na distancia. Como estamos? Unha aperta grande. Como está? A ver, hoxe non podo estar aí. José Luis, non podo estar aí supervisando como fago normalmente, pero mandei un sustituto de altura. Que entre nesa cociña, por favor, o meu querido pinche sustituto, Emilio. Emilio, entra. Garda eso, garda eso. No, no. Aí temos a Emilio. Dixo de altura, dixen, terei que por isto por riba, porque máis alto que Adrián non hai. Pero José Non Luis, podo estar. a mis pechos. Eles radiante xa. Ahora os compañeros de son din, pa que vos abrazades tanto? Ten que reventar de alguna maneira. Adri, vai por ti, outro abrazo. Dalle duro, dalle, Que aproveita. non pode estar. E dixo, sustituto, non tiñan outro que enviar. No, pero... No, José non é Luis, verdade, as non é cousas verdade. como son. Non tiñan outro que roer a máis camín. Refírome a iso. A calquera de vos é un placer teros en casa. ¡Bravo, José Luis! ¡Bravo! Todos, ¡Bravo! Sabes que está aplaudindo Desde logo. agora tamén un compañeiro que nos escribiu, un telespectador. Atendemos esas... O primeiro, como estás? O primeiro, Ben, xa me ves. Enteiro, íntegro, gordo. Eu tamén dicía mai un pouco cando se cambiaba de roupa, dicíame, espera, non miredes. E digo, pero se nos cambiamos nós todos os días no coche que nos vía xento pasar. E veo que hai, non hai máis. E por riba hoxe ainda vou levar aquí que 1 kilo máis, se cadra algo así. Vouche presentar virtualmente a Breogán de Ribadavia, porque di que ten a figueira chea, Hombre, que lle estamos caen na os época, figos. estamos na no época. Mira tempo. que figos traemos aquí. Que ademais regalounos un amigo meu, Raúl. Ah, sí? Raúl Nogueira, sí. Ademais ainda é algo Se apelidase Nogueira, deuche figos. Mira que curioso. Mira ti, Nogueira, Figueira. Trouxeme estes figos maravillosos. Pois el di, que podo facer para que non se me estraguen? Bueno. Que opcións temos? Múltiples? Múltiples. Pero ti tes así unha na manga. Mermeladas, podes facer tartas de... Pero vamos a facer unha tartaleta, unha que é dulce e salada ao mesmo tempo. Combinado. Tartaleta de figos. Exactamente. E empezamos que senón vai se nos Vamos alá. Mira, empezamos con un pouquiño de aceite de oliva. Así de base. De base. A esencia vai ser eses figos, non? Vai ser Un eses pouquiño figos. de mel, non moita cantidad, aí. Un pouquiño de orego. Ajá. José Luis, ti cando nos vamos pasando por aquí, a Adri ben. xa se te has tomado a medida, pero cando vimos os novos, ti mírasnos na cara a ver se che vamos a acabar co plato antes de que acabe o programa. No, ou eu non miro, eu non son... Ti non eres de mirar. Eu non reparado. E poñemos El di que faja un collo de jana. os figos abertos, así cortados en rodaxiñas. Vamos rapidinho. Sí, aparte que o figo é unha froita que ten unha cor moi bonita. Moi bonito. Moi Además é moi atractiva. sabedeiro. En esta época están de morte. Bueno, quere dicir que está moi vos. Hai xente que non lle gusta, porque ou pélanos ou din que o pelillos estes que Sí, ten. ou que a textura que tampouco lles gusta moito, non? Pero para min é un dos froitos máis ricos que hai. E tamén ricos cando dis é que ten moitas propiedades tamén, non? Moitísimas. Mira, aquí poñemos o queixo brie. O queixo brie vai aí. Ai, madre mía. Mira que sorpresa agora, que leva esta torta doce salgada. Mira, ya poñemos xamón. De figos, queixo brie, xamón. Aquí hai as cousas contundentes. Nada de pasar fame nin tonterías. Adri, eu non viña preparado para isto. Mira que o de comer xa sabedes que Ifran que está hoxe de cámara xa dis, non tes fondo. Non hai miseria nesta cociña, nin juma. E agora poñemos Hoxe vas unha merendar ben, planchiña Emilio. de hojaldre. Mira, Non sabe de ben. mil follas. Mira, aí. Falla Picamos uns a furadillos, picadinha, sí. pam. Traballo fino, Dámoslle fino. un ovo. Un poquinho así, como poquinho decimos, de unha ovo, capiña de ovo. Exactamente. Moi ben. Temos que facelo rapidinho porque senón quedamos a medias. Non nos dá para facer o cambiaxo. Pero Porque... perdón por dar a espalda. Xa estou aquí ca cara, espalda cara. Xa temos outro preparado. E collemos. E daslle a volta, momento clave. Aí está. Pum! Non hai problema. Non, ningún. Sabes cal é o problema agora? Que? Canto vamos tardar en probala? Ahora mismo, mira. Opa.
Mire, con un segundo de antelación podíamoslo vernos antes que os telespectadores porque abrías cara lá, pero que espectáculo. Ai, perdón. No, que o fixeches ben, para que o vise o primeiro. Para que o vire o primeiro, fixo moi ben. Fran, verdad que o fixo ben? Sí, que sí. Pois vai, é máis, vai no probar, Fran. Vai no probar para ser primeiro. A ver, Fran. Aquí sempre mirando para Come. Aí vai o foco. Hasta o foco quedou sen luz, dejo el paso. Hasta o foco quedou sen luz. Vaya, que fixeches. Bravo, José Luis. Que tal está? Moi boa. Tens que probarlo. Calquera che día agora, espera que teño que ir por aquí, que teño 30 segundos. Estupendo. Vamos a la... O trebello desta semana, señoras e señores, por €1,20. José Luis, mira a postura. Ti mira a postura en plan, a ver, onde vas, rapaz? Mira, trouxen uns, non sei onde vai, este escondeumos. No, As outras salchichas, trouxen unha salchicha. Toma. Como é debido. Pois temos que vir ca miseria. Trouxen unha salchicha, como é debido, e traen un aparello que mira, non entra nin por nada. Tuve que ir ao baratillo. Cortador de tuve que ir ao salchichas. baratillo. Ao baratillo, pois mira, nin co baratillo, porque en teoría dannos para facer a cortala en diferentes tamaños e versións e de todo. Non sei para que sirve, a verdad que non sei. Mira, para que esto é? non vai. A ver, dime. Nos probámoslo, fúrase por un lado. En teoría terían que sair, mira, feita como se fosen chourizos ese algo da forza. Así, pa que? Xente que inventa, que xa está todo inventado e di, vou facer un tronzador de salchichas. Pa nada, a min pa nada, eu quedo catar, deixa o trebello xa por Dentro de un pouco volvemos. Emilio. A ver, vamos a ver. Que vendamos o trebello ben. É que isto non se vende. A ver. Mira. Sí, é pa que. Ahora digo eu, José Luis, é pa que. Mira. É pa que. Mira, para que queden unhas vetas maravillosas, que parece que estamos nun documental de ciencia, algo así. Así. Non vai. E probámoslo coas salchichas quentes e tampouco funcionaba. Ou solo funcionou ata agora a torta. Mira, abre esta, a ver. Pero non importa, José Luis, é o barato que nos saliu. No, eu non sei o que... Pero a ti e a mí cero, como non pagamos un euro. E non temos cortadores de salchichas, señoras e señores. O trebello hai que Eu que non sei, pa que xe... Nada, si vendo. Pois mira, como non se vende solo, é difícil vendelo. A un trebello destes, porque... E tampouco serviu pa nada. A ver, vamos a ver. Buenas tardes. Por mí cortad, porque esto me avergonza. Que queres que che diga? A ver. Se non estou eu, non hai quen venda os trebellos. Pero ti non me digas, a teletenda de hoxe A sección foi ia moi cativa. ben ata que chegou o trebello. Eu estou contento como se está a desenrolar. Veremos o que nos traen despois, Rocío. Ahora